Boas tardes a todos. Son as 8:01. Empezamos a sesión ordinaria do Pleno da Corporación de hoxe, xoves 12 de agosto, coa seguinte orden do día. Dación en conta dos decretos da Alcaldía. Están aí, non? Están aí, estuveron a coñecemento dos concelleiros que as quixeron ver. Son as resolucións que van dende o número 87/2021 ao 141/2021. E, bueno, pois, unha vez dado o coñecemento, pasamos ao punto seguinte. Dación en conta ao Pleno de Asuntos Varios. Aquí quero dar en conta ao Pleno da sentencia do día 29 de xuño deste 2021, donde se estima o recurso presentado por o señor don Ramón Abuín Gómez contra unha resolución deste Concello de 28 de diciembre do ano 2018, que, resumindo, di que o señor Ramón Abuín Gómez ten que ser resarcido dos 6 meses que se lle mandou para a casa e que hai que pagarlle eses 6 meses. En resumidas contas, recordo que é en contra dunha resolución do ano 2018. O que pasa é que o Concello, independentemente de que no dirixa, hai que responder de forma, digamos, solidaria. Temos que pagar nós estes 6 meses de estar na casa este traballador. E pasamos ao punto seguinte, que sería o punto 3. A aprobación se procede da acta da sesión anterior. A acta da sesión anterior está a disposición, estuvo a disposición dos concelleiros. Se algún ten algo que decir, vou dar un turno de palabra a cada portavoz. Portavoz do Partido Popular, por favor. Non temos nada que decir. Portavoz do Partido Socialista. Non, o Grupo Socialista tampouco ten nada que decir. Portavoz do Grupo de Unidade Veciñal de Dodro. Sí, estamos a favor, non vimos nada raro, está perfectamente redactada. Portavoz do BNG. Sí, boas tardes a todas e a todos. Tampouco vimos nada para salientar, grazas. Pois pasamos á votación. Votos a favor da aprobación da acta. Votos en contra. Abstencións. Ninguna. Punto seguinte da orden do día. Aprobación provisional da modificación do PEXón número 4. Isto é unha modificación do Plan Xeral de Ordenación Municipal que se tramitou polo tema de diferentes erros atopados nesta redacción. E entón, polo tanto, bueno, pois, despois dos trámites oportunos, traise hoxe ao Pleno para a aprobación. Nin que decir ten que unha vez que se trae o Grupo de Goberno, evidentemente, traeno para que se aprobe, pero vamos a dar un turno de palabra a cada portavoz. Portavoz do Partido Popular, por favor. Bueno, a día de hoxe aínda falta que a información que xustifique o xeito en que... Perdón, apaga a pantalla, creo que é a pantalla que no... Sí. A día de hoxe aínda falta que a información que xustifique o xeito en que esta modificación foi contratada. A empresa redactora non ten contrato en vigor, e o arquitecto municipal tampouco. O señor Castro está unha vez máis faltando á máis mínima legalidade. Non se pode iniciar unha modificación urbanística sen antes contratar a quen vai realizar os estudos desa modificación. Pero as presas por atender non sabemos que intereses, como en todo canto están a facer, están por riba do interese público. Este procedimento nace viciado. Do mesmo xeito, veñen vostedes gobernando, se o que fan se lle pode chamar gobernar, e para iso nin sequera lles fai falta secretaria. Xo demostrou o señor Castro aprobando facturas sen que estivesen intervidas previamente. E xa postos,
aforraría vostede unha cantidade importante co salario do posto de secretario e seguramente tamén moito tempo para a tramitación. Esta modificación non pode seguir adiante. Aprobar esta modificación sen antes realizar a contratación da empresa redactora é ilegal e o secretario debería parar o procedimento de xeito inmediato e non promover que os concelleiros cometan unha ilegalidade máis. Están no seu dereito de modificar o pexón, tantas veces como queiran, pero que non poden é saltarse a lei. Nin vostedes, nin a súa secretaria, que un día máis está a ser a secretaria persoal do señor Castro e non do Concello de Dodro. Porque se non lles fai falla facer a contratación da empresa redactora, para que lles fai falla a vostedes a contratación pública? Moitas gracias, señor Alfonsín. Non me quedou claro o tema da aprobación ou non do pexón, pero, bueno, eso xa se verá nos votos. Señor Abuín, portavoz do Partido Socialista de Galicia. Sí, unha vez máis, vamos a mosar o voceiro do Partido Popular contando contos, cando o que debe é cinguirse ao punto da orde do día e non ao contrato e todo. Iniciouse este procedimento xa fai un tempo, constaba de 8 expedientes, creo, 7, 8, ahora mesmo tampouco non teño aquí o número diante, de algún deles que os tiña usted escondido nunha mesa porque non eran dos seus amigos, e non ser dos seus amigos non se levaba a cabo. Sí, había un procedimento a seguir de determinadas persoas, pero outros, incluso con sentencias judiciais, non se querían tramitar esa modificación dos casos. E interese é o seu por querer gobernar, e de ilegalidade temos aquí os informes técnicos, informes xurídicos, e non consideramos que estemos cometendo ninguna ilegalidade. E cinguíndome agora a aprobación desto, houve 3 alegacións nas que solicitaban, entre outras cousas, un deles modificar a situación dun camiño proposto no lugar de Revixós. Consideramos que procede, logo dos informes respectivos, que procede modificar o trazado do camiño cara á zona oeste da finca, tal como se reflite, quedaba reflitado nos planos. Había un segundo de anular a inclusión, que pedían anular a inclusión dun camiño público proposto no lugar de Vigo. Consideramos desestimar esta alegación en base a que houve inicio dun camiño que fora pavimentado polo Concello e que, a súa vez, contaba con punto de luz. O final do camiño aparece recollido no catastro como camiño público. E tamén é para dar continuidade ao tramo inicial e ao final deste. É o máis importante que existe unha sentencia que reconoce que é camiño público, entre outros feitos, a inclusión polo pleno deste viario no inventario municipal. Este camiño, este era o que falaba da sentencia judicial que facíalle caso omiso. E por terceira alegación que houve en outro caso, que era anular a inclusión do camiño proposto no lugar da igrexa de Dodro. Tamén consideramos desestimar a alegación, xa que aparece recollido no pexón vixente, é que o obxectivo para o camiño na modificación puntual tan só consiste no axuste de alegacións á realidade física. Non se atopa justificada a eliminación ou reducción do vial no punto reclamado para constituir un acceso público a estas fincas. É analizada a realidade física da zona existente, existen evidencias suficientes para considerar como viario público. Bueno, non se consideran modificacións sustanciais e, polo tanto, o noso grupo vai a apoiar esta modificación do pexón. Gracias. Sí, bueno, desde a unidade veciñal está claro que o pexón temos moi claro que é un documento vivo que hai que ir modificando a medida que faja falta facelo. E, ademais, é un documento, esta modificación é unha cousa que nos exixían veciños, porque incluso moitos destas modificacións afectaba moi claramente a veciños que querían facer casas, que querían facer peches e que non se podía. Eu, se o alcalde me dá permiso, vou ler os 8 camiños que se modificaron para que a xente sepa
cal foi a modificación. Os camiños foron en Dodro, en Santa María de Dodro, un núcleo da iglesia, axustar un camiño levantamento existente, en Dodro, en Santa María, no núcleo de Revisión, recoñecer un camiño que xa existía, en Dodro, en Santa María, no núcleo de Vigo, recoñecer un camiño, en Laíño, en San Xián, no núcleo de Reboiras, recoñecer tamén un camiño existente, que aparecía recollido no título da propiedade da parcela, no núcleo de Rial de Lagoa, anular parte de camiños según planos de concentración parcelaria, a parte anulada corresponde con un camiño privado, en núcleo de Sar, anular un camiño, como se pode comprobar, dito camiño non existe na realidade, nin aparece reflexado no catastro, no sitio indicado. No núcleo de Tarrío, anular outro camiño, dito camiño non existe na realidade, nin aparece reflexado no catastro, nin aparecía. En Laíño, en San Xoán de Laíño, no núcleo de Bustelo, recoñecer un camiño existente que dito camiño existía na realidade e aparece reflexado no catastro, mas non estaba recollido no Pexón. Esas son as oito camiños que agora se modifica o Pexón para leválos á normalidade. Evidentemente, a Unidade Veciñal de Dodro vai votar a favor. Sí, nós tamén queremos que desde o BNG é un traballo político necesario o de actualizar, o de enmendar erros cando os advertimos nun documento como é o Pexón, un documento vivo, ou cando os advirten os veciños, non? Nin que dicir ten tamén que o mérito non é só da veciñanza ou dos políticos que agora mesmo estamos promocionando este feito democrático, sino tamén de toda aquela xente que participou e que traballou destas administracións, ben sexan as administracións local como outras, para levar adiante unha administración extramunicipal. E, desde logo, é unha primeira aprobación provisional. Dicirlle ao portavoz do PP que creemos que, se fora ilegal, isto, en principio, non viría aquí. Eu creo que non estamos en condición de aprobar unha ilegalidade. Pero, claro, como é unha aprobación provisional que vai a beneficiar aos veciños, despois xa se dirá se isto é unha ilegalidade a que está a cometer o equipo de goberno, que é curioso que sexa o PP o que fale de ilegalidades, non? Nós, polo tanto, imos a aprobar, polo tanto, a modificación que creo que apuntei que é a número 4, e xa foron enumeradas, ademais, as 8 importantes, e supoño que a nosa idea é de continuar enmendando se hai erros e se os veciños así non lo piden. Nada máis. Moitas gracias. Vamos a pasar, polo tanto, á votación deste punto. Sí, por alusións. Porque non hubo ninguna alusión a vostede, perdone. Non hubo ninguna alusión a vostede. Entendo que non. Mire, vamos a votar. Votación. Votos a favor da aprobación provisional da modificación do Pexón número 4. Votos en contra. Votos, algunha abstención? Punto 5 da orde do día. Plan Estratégico de Subvencións 2021-2023. É un documento que estuvo a disposición dos señores concelleiros e que ven dicindo... Non me pasei. E que se refiere, é un documento que obliga a lei, que non tiña o Concello de Dodro, e que nos, en cumplimento da lei, traemos a este pleno, en donde se van a regular a concesión das subvencións. É un documento que é unha especie de documento de traballo, entón, bueno, pois habrá cousas que recollerá literalmente, outras cousas que habrá que modificar, como calquer plan estratégico, non? Creo que se veu. Se hai algunha cousa que queren decir antes de aprobalo, un turno de palabra para o portavoz do Grupo do Partido Popular, por favor. Vamos a ver. Resulta que o Goberno de Dodro acórdase no mes de agosto de presentar... Sí. Que pasa? Hai outra grabación? Se quere, eu paso,
Inmediato eso, hai que ver que rapidez. Resulta que o Goberno de Dodro acórdase no mes de agosto de presentar un plan de subvencións para aplicar neste ano. Iso significa que en todo este ano este Goberno tripartito non fixo nada por eses sectores de poboación que, de acordo con este plan de subvencións, estarían necesitados destas axudas. Pois está claro que durante todos estes meses eses veciños que necesitarían destes recursos tiveron que recurrir a outras fontes de ingresos para poder resolver os seus problemas, porque este goberno, o que se di axudar, non os axudou nada. Pero, ademais, teríanos que explicar ao señor Castro e a súa secretaria persoal que imos facer agora ca ordenanza. Fanse vostedes un lío intentando facer normativas para regular o que xa está regulado. E iso é normal, porque antes de legislar hai que pensar. E iso non vai con vostedes. E quen ocupa o posto de secretario interventor, que non ten tempo para informar do que hai que informar, adícase a copiar ou escribir o que non fai falla. Quen vai aprobar o plan estratégico? O Pleno ou a Xunta de Goberno? A que articulado se debe recurrir? O da ordenanza ou a este que traen no Pleno? Unha mágoa. Durante 8 anos o Goberno do PP fixo e traballou moito por este Concello. E moitas cousas nos puxemos por diante de outros concellos con máis medios e máis persoal. Deberían vostedes e a súa secretaria revisar as actas dos plenos deses 8 anos. E seguramente lle aforrarían moito tempo ao noso Concello e xa de paso aprenderían un pouco. En fin, os que agora son membros do Goberno Municipal, de vagos que son e que non se miran o máis básico e por onde debe empezar calquer gobernante, e de paso calquer secretario que se incorpora a un concello. Aquí teñen a ordenanza municipal que regula as subvencións, aprobada no ano 2018. E ora vostedes teñen 2 articulados para aplicar as subvencións. Manda carallo. Manda carallo. Por favor, modere o seu lenguaxe, señor Alfonsín. Pero si isto só dicía Por favor, modere o seu lenguaxe. Acaba de calificar a compañeiros seus do Pleno de vagos. E acaba de usar vostede un calificativo precisamente nada adecuado. É que como hai que calificar a un señor que aproba algo que xa está aprobado no ano 2018? Que xa... Que, mira, perdón, señora Boga, primer aviso para usted por interrumpir. No está usted en el uso de la palabra. No está usted en el uso de la palabra. No, pero usted no puede hablar, no puede hablar. No, léase usted el reglamento. É igual, que non quero entrar a... Por favor, no interrumpa. Segundo aviso, señora Boga. Por favor, señora Boga, segundo aviso. Por favor, señora Boga, segundo aviso. No está usted en el uso de la palabra. Le digo ya en castelán para que me entenda. Señor portavoz do Partido Socialista. Sí. Por favor, pode calar a boca e deixar falar aos compañeiros do Pleno? Pediño, por favor. Bueno, señora Boga, tercer aviso. Abandona usted el Pleno. Sí. Portavoz do Partido Socialista. Sí, bueno, desde a promulgación da Lei Xeral de Subvencións, as administracións públicas están obligadas a obrigar un plan estratégico das subvencións, cousa que aquí, ni nos anteriores gobernos do 2003 do Partido Popular, logo tamén do bipartito, e consecuentemente do partido ese período que fala tanto o anterior alcalde, non elaborou nada deso, non? As subvencións deben ser regular, trátase dun documento vivo que pode se modificar e, bueno, e ademais é un pouco de complementar a ordenanza esa que tanto ustedes falan. Hai que concretar os importes do gasto público, axustarse ás directrices da política orzamentaria, orientada aos criterios de estabilidade orzamentaria, sostenibilidade financiera e crecemento económico. Bueno, vese aí que están na liña de subvencións
hai unhas cuantas nas áreas de acción social, axudas de emerxencia social post-Covid, as axudas a familias para gastos de material informático e acceso a medios digitais, a MIPA, a Asociación Andaina, axudas á natalidade, cousa que usted nunca fixo, ao Colexio Rural Agrupado, a axudas á escolaridade, a xuventude e as relacións veciñais en concurrencia competitiva, ao Club Deportivo do Odro, que a vostede, o único que fixo darlle unha subvención en época electoral, o que pasa que non lle chegou a usted para nada, pero bueno, ao Buin Ares, aos deportistas que temos un pouco de máis relevo aquí no Concello, ao Xío Buin Ares, a Sabela Raposo Fernández, a Noa Russo Boga, é dicir, que non distinguimos de que sean do PP ou do papá, de calquera. Aquí, a elaboración dun plan estratégico que o Grupo Municipal Socialista, lóxicamente, con todo ese, vai a apoiar. Señor Xan Xosé, portavoz da Unidade Veciñal. Bueno, eu quedo sorprendido dos calificativos do Partido Popular hacia unha funcionaria do Concello, sobre todo a secretaria, chamándolle secretaria particular. Eu non sei, quedo abraiado con o que está pasando aquí, co que está pasando no Partido Popular. Pero, bueno, o tema do plan estratégico xa o di a propia ordenanza que aprobou en 2018 o Partido Popular. No seu artigo 5º xa di que debe contar cun plan estratégico de subvencións, que vostedes non fixeron. Esa mesma ordenanza xa di que debe contar cun plan estratégico de subvención, que vostedes non fixeron. E facémolo agora para garantizar, sobre todo, a transparencia, que se sepa a quen se lle dá todo. Tamén a estabilidade orzamentaria. Isto será de vixencia de 3 anos, pero pódese modificar, porque pode aparecer deportistas, pode aparecer outro club de fútbol, outro club de calquer tipo de deporte, e pódese cada ano modificar. Pero, sobre todo, recalcar que o documento, a ordenanza aprobada en 2018, que aprobaron eles, que, como ben o dixo, obligaban a facer un plan estratégico de subvención. E non o fixeron. E agora botaronse a culpa a nós por facelo. Bueno, isto xa é o surrealismo total e absoluto. O sea que nós facémolo, como dixen antes, para procurar a máxima transparencia e estabilidade orzamentaria. Evidentemente, desde a Unidade Veciñal imos a aprobalo, claro, imos a votar a favor. Gracias. Señor Bautista, por favor, portavoz do BNG. Sí, bueno, con respecto a este punto que temos encima da mesa, o plan estratégico, como acabamos de escoitar, nós creemos que é un plan que se pode aínda desenvolver máis, que é un documento que, polo que estamos vendo desde a Lei de Subvencións do 2003 ata a nosa ordenanza municipal que regula as subvencións no Concello de Odro, pois vai a axudar a ter maior transparencia. Eu creo que nos temos que alegrar todos por esta nova ferramenta e darlle os parabéns a todo o personal do Concello de Odro que axudou a que este documento por fin teña luz despois de que acabamos de escoitar a un Partido Popular que está terxiversando, que non entende moi ben de que vai este punto da orden do día. Mire, recordaríalle que mire moi ben aos veciños de Dodro que non están desatendidos. Poderán estar máis rapidamente atendidos ou poderán estar menos rapidamente atendidos, eso sí, pero que diga que os veciños de Dodro, por culpa desto, que non están atendidos, eso non hai quen llo crea. Pero sigan coa súa actitude. E o que non lle consinto é o desprezo ás persoas do pleno, chamándolle vagos, e moito menos ao personal que está ocupando as funcións propias como se vostede estivera no goberno. Eu sinto moitísimo ter que escoitar isto de un compañeiro dun pleno municipal. Eu, na calidade de portavoz municipal do BNG, eu podo ter unha discusión con vostede política a calquera nivel, pero nunca me vai a escoitar unha calificación que non ten ningún sentido nin para as miñas compañeiras, nin para os meus compañeiros, nin para o personal que traballa no Concello. Si que yo explico, se me dá un segundo turno, yo explico todo. Mire, vou rematar este asunto porque se me parece que se saleu bastante de madre. Mire,
simplemente pedirlle que ao portavoz da oposición, por favor, que mida un poquinho as palabras. Despois do repaso que lle acaban de dar os tres portavoces, me parece que o tema de calificar de vagos a ninguén, igual cada un pensa que é el e lle aplica aos demais, vale? Entonces, léase a súa ordenanza, léase ben os puntos do pleno, veña aquí algo máis que a facer fotos para poñer por aí mentiras unha detrás doutra, e entón, ao mellor quedaría vostede mellor neste pleno, vale? Entón, agora vamos a pasar a votar porque isto está máis que debatido. Non teño medo de sin un turno porque non me fai falta oír nada máis de vostede. Gracias. Pasemos a votar, por favor. Votos a favor do Plan Estratégico de Subvencións 2021-2023. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado o Plan Estratégico de Subvencións. Punto 6. Aprobación se procede do orzamento municipal para o exercicio 2021. O orzamento deste ano 2021, primeiro pedir disculpas a todos en xeral porque efectivamente estamos no mes de agosto, as excepcionais circunstancias que nos trouxo este pleno dos últimos desde o mes de decembro e un pouquiño antes fixo que as cousas non foran como nos quixéramos, non? Este presuposto é un presuposto de 2.733.476 euros, un presuposto equilibrado en donde teño que decir o seguinte. Vou facer unha especie de resumen. Hai unha memoria explicativa que todos os concelleiros deberon de ler. Non quero calificar a nadie de nada, supoño que o leron. Vou facer un pequeno resumen. No estado de gastos hai un incremento de gastos no estado de personal porque se contratan máis personal laboral temporal debido aos proxectos que pedimos da Diputación da Coruña e da Xunta de Galicia. Os gastos correntes en bens e servicios son basicamente os mesmos. Aumenta un pouquiño, o 4,67%, a 1.154.000 euros. E despois así de gastos importantes hai que ter en conta un importante gasto en transferencias correntes que supón de un 310%, que supón que un incremento do capítulo das liquidacións do réximen de cofinanciamento para os centros de día e escolas infantís. Estes dous servicios que presta o Concello de Dodro están xestionados a través do Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar e a Xunta aumentou moitísimo o coste que supón para un concello o manter estes servicios. Aínda así, o Concello, xa digo, asume unha suba dun 310% e vai manter en funcionamento o centro de día e as escolas infantis, aínda que os usuarios non sexan do Concello de Dodro. Este é un tema que, ao mellor, con tempo había que agradecerlle tamén á Xunta de Galicia. Despois, no capítulo 9 de gastos de pasivos financieros, aquí temos que decir que aparte de ter en conta as cotizacións, as cotas reais de amortización, incluíse a cantidade necesaria para amortización anticipada de un préstamo de máis de 400.000 euros que solicitou o goberno saínte, o goberno que saiu no ano 19, un préstamo de 495.000 euros que quedaba unha amortización de 62.000 euros e o goberno actual, mantendo o seu compromiso de limitar a carga financiera e de xestionar os cartos de todos os veciños de Dodro con a máxima claridade, honradez e evidentemente valentía, vai a liquidar neste exercicio. Mantéñense 4 préstamos da Diputación por un importe de 426.000 euros pedidos no 2015, no 2016, no 2017 e no 2018. 426.000 euros así, a grosso modo. Digo isto porque, como consta no informe, non hai préstamo da Diputación ni no 2019 ni no 2020. É dicir, o actual goberno de Dodro pretende seguir xestionando como está facendo sin endeudar o Concello, cousa que non se pode decir o mismo do que nos encontramos ao chegar aquí. No capítulo de ingresos, pois simplemente decir un pouco o que se di no informe, na memoria presentada. Hai un pequeno aumento nas transferencias correntes do 21%, pero basicamente son os mesmos. A verdade é que o orzamento do Concello de Dodro para este ano 2021
aparte de cumprir con todos os compromisos legais, supón a continuación do compromiso por parte deste grupo de goberno co Concello e con toda a veciñanza, con un orzamento sostible e que amosa o desexo deste goberno de facer unha política de mellora continua e de atención ao rural e aos máis desfavorecidos. E dito isto, pois voulle dar un turno a todos os portavoces para que, se hai algunha dúda ou algunha explicación de voto, a fagan. Portavoz do Partido Popular, señor Alfonsín. Sí, primeiro, o que ten que facer un alcalde é enterarse como funciona a administración. O consorcio pasou o mismo precio porque non se modificou. Simplemente o que pasa é que a política que seguíamos no Partido Popular compensábamos esas débedas con obras e, por tanto, non tiñamos que pagar. Mantendo a carga financiera, non, usted ten un plan de axuste, ten que pagar o préstamo. Eso non é manter a carga financiera, non, faltaría máis que non pagar o préstamo, porque se non paga, intervelle Facenda. Ten 4 préstamos de Diputación, sí, o último no 2019 non pagaron porque Facenda non o permitía, e Diputación, en vez de compensar o Concello de Odro, deixounos sin préstamo. Eses préstamos que teñen todos os concellos e, como ben sabe, foi unha xestión de Diputación que son préstamos que non se devolverán. Pero vostede non o sabe. Bueno, pois non o sabe. A Diputación é do PSOE, vostede non se entera, pois mire, cada vez estánse ampliando os períodos de carencia e eso obedece a eso. Pero vai ali, o señor presidente da Diputación, e explicará, cousa que vostede, ainda formando parte do mesmo partido, é que nin se entera do que fai a Diputación. Pero, bueno, estamos aquí no mes de agosto, para aprobar os orzamentos do ano 2021. E xa recuperamos e incluso empeoramos o xeito destacado das formas do goberno bipartito do señor Arturo. Xa estábamos de novo cos orzamentos que se aproban a finais de ano para non aplicarse, con cifras que non se corresponden ca realidade e con políticas que van xusto en contra desas cifras que forman os orzamentos. Os números cantan, pero para iso hai que traballar. Non basta ler o que lle pon aquí as dúas secretarias diante. Mire, desde o ano 2019 o Concello de Odro ingresa menos, grazas á súa xestión. Mire, no ano 2019, previsión definitiva, que eran 3.545.000, os ingresos reais foron 1.425.000. O 58% das previsións iniciais e o 71% das previsións definitivas. En cambio, no 2018 foi o 80%, e no 2020 xa foi o 73%. Baixou un 7% vostedes, señor Castro. Pero hai que traballar, é dicir, esas cosas hai que traballadas. En inversións reais, que vostedes andan presumindo de inversións, mire, eu vou contar, en 2018 a inversión definitiva comprometida foi de 581.000 euros. 581.000 euros. Sabe canto foi en 2019? 511.000. Sabe canto foi en 2020? 488.000. Nos executamos, nos comprometemos con 90% das previsións iniciais, vostedes no ano 2020, ano completo, o 66%. Baixaron vostedes un 30%, pero tanto na contratación como na inversión final comprometida. Pero hai que lerse 2018, hai que lerse 2019 e hai que lerse 2020, cousa que vostedes non lles dá. Xo sabemos. Servicios sociais, aí o fenómeno do señor Mariño, mire, vagos, non o toma mal, lle digo, en inversións no ano 2018, 108%. Servicios sociais, o señor Mariño, mire, 2018, gasto comprometido 459.000, sin COVID, sin subvencións de COVID. Ano 2019, 487.000. Ano 2020, 527.000, con todas as subvencións do COVID. Sabe canto deixou vostede sin executar, señor Mariño? 111.000 euros. 111.000 euros, pero para iso hai que revisar as contas. Porque todos eses listados que lle mandan de contabilidade e tal, pois claro, haise que parar, Haise que parar, non é solamente para aumentar. 111.000 euros que deixou vostede sin contratar no ano 2020, señor Mariño. Que estaban en tomarse as vacacións, pero de vez en cando hai que traballar. Hai que traballar de vez en cando. As retribucións dos órganos de goberno, vaya por Dios. Vaya por Dios. Ano 2018, 86.000. Ano 2019, 86.778. Ano 2020, 80.000.
E ano 2021 presupuestan vostedes 90.000. Joder. Ingresan cada vez menos. Non son capaces de gastar o que teñen que gastar e cobran máis. Se reservan para vostedes máis cartos aínda. É dicir, pero mire vostede, que están falseando as contas. Me queren decir vostedes como aprobando os orzamentos en agosto vai executar vostedes as inversións? Ou é que tampouco van contratar? Van facer como que as modificacións? Van dar obras así a tutiplén? Como van comprometer vostedes 455.000 euros en 3 meses? Mo quere explicar? Como van a facer vostedes cos ingresos que pretenden vostedes obter das casas das máis cerqueiras? Mo quere explicar? Van vender vostedes parcelas? Mo quere explicar? Entonces, que orzamentos nos traen aquí? Señor Alfonsín. Si están baixando a recadación de impostos cada ano. Señor Alfonsín, rematou vostede. Por favor. Gracias. Gracias, señor Alfonsín. Portavoz do Partido Socialista, señor Ubín. Sí. Mire, como dixo aquí o alcalde, que non hai máis que un alcalde neste momento, dixo que se trataba dun presuposto equilibrado, que cumpría os compromisos e que era sostible. Con esas palabras, que quere decir? Ahora, rebatendo un pouco ao voceiro do Partido Popular, como dixo Javier, como dixo o alcalde, o aumento do custo dos servicios por a Xunta de Galicia, pero non así os ingresos do seu tan venerable señor Feijóo. Dodro parece ser que non é de outro planeta, Dodro hai que apartalo. E, bueno, vamos a ver, como sempre, nos ven a dar outras clases magistrais de gobernabilidade, así. Pero, bueno, así resultou nas eleccións do 26 de maio de 2019, así resultou esas grandes formas de gobernabilidade que tuvo. Decir que os préstamos que solicitou el a Diputación, que non se van a devolver, debe de saber el. Últimamente tivemos unha reunión con representantes da Diputación, non quedou claro que non había que devolver. Sempre e cando a Unión Europea se non exija esa devolución dos cartos, ben, pero aquí temos como unha espada colgando que sí que se hai que devolver. Un préstamo é para devolverlo, para ese préstamo, senón sería unha subvención ou o que sea. Tratando de subvencións que usted dice que dá, esa subvención da Diputación, que usted tanto aumentou o presupuesto, tanto aumentou o orzamento, quen llas daba? O PSOE e os outros grupos de goberno da Deputación. Non é só o PSOE. E non fai, a Diputación non fai esas diferencias como fai o seu amado señor Feijóo. Non, esa non fai esas diferencias. E recordarlle o famoso plan Urbe, que hipotecou o Concello con 70.000 euros para pagar, que deixou usted pendiente de facer, pero quedou presupuestado 70.000 euros que había que pagar o Concello. Con unha realidade, unha obra que estaba presupuestada en 270.000 euros, o adxudicatario colleuna en 180. Non sei se a baixa temeraria non foi o Concello. O Concello non participou en eso en nada, non? O que sí é que deixou parte da obra sin facer, e con uns defectos que están para ver e nada. A señora da outra concelleira solicitamos por 3 veces unha entrevista, que ainda non nos contestou hoxe, e iso que nos dixo a forma de facelo. Nos, Dodro, non pinta nada. Os veciños de Dodro non contan para a consellería, para esa consellería non contan. Non sei o que ten, serán apostados. Non só votan ao PSOE, votan tamén ao PP. En ese caso, tamén o do PP están agravados. As súas obras famosas que para aumentar esta senda maravillosa que ten usted aquí. Bueno, hombre, aí ve os accidentes de Xabarín, todo o que pasa, bueno, pero non me extraña todo eso, que usted veña a dar clases a Dodro cando vive en Padrón. Usted é un padronés máis, e, bueno, non dubido que iba a ser un gran alcalde de Padrón, pero de Dodro, usted non diga que é de Dodro porque non é de Dodro. Retribucións, vamos a ver. Lembre, usted cobraba 42.000 euros, eso doille perder eses 42.000 euros, eso sí que lle doi. E, bueno, e sume ben, faga as contas e ve que non é certo que nos cobremos máis que a iso. As obras que facía vostede, sobre todo na última anualidade, que deixándose a conta para que pague este equipo de goberno.
Ese era o que había. A facer obras a tutiplé. Iso sí, sin nada, nin previsión de gastos, nin propostas, nin hai nada. Non hai un expediente que se levara ben a cabo. Ahora sí, o que se pagou, o que se gastou, que o pague o novo goberno. Bueno, as casas, a recalificación e todos aqueles terrenos e todo eso, da modificación do Pexón, levou a cabo usted. Curiosamente foi para legalizar, digamos, entre comillas, esas casas, deixando outras que estarían na mesma situación ou un pouco máis atrás non lle fixo caso. O que pasa que non era seu amigo e usted non levaba. Usted tiña moito en conta os seus amigos, pero os amigos a veces tamén lle fallan. Gracias, alcalde. Hasta outra. Non te marches aí, non? Señor Xoán Xosé Vicente, portavoz de Unidade. Perfecto. Señor... Boa tarde. Vamos a ver, primeiro de nada, decir que o mes de agosto non é o mes para presentar uns orzamentos. Temos que ter en conta de cando se fan as cousas mal, reconocelo, para mellorar. Se non se reconocen os erros propios, é difícil enmendalos. Temos que sacar un orzamento no ano 22, a principio de ano, para poder xestionalo dunha forma, bueno, dunha mellor forma. O orzamento, ingresos, mantéñense os impostos directos. É dicir, este goberno non subeu ningún imposto directo e as cantidades máis ou menos son as mesmas que a do ano pasado. Impostos indirectos, aumenta a cantidad. Por qué? Hai unha inercia que se ven observando en canto, por exemplo, ao imposto de construcións. Hai máis novas construcións, hai reformas, hai ampliacións, é dicir, polo concepto de impostos de construción, deses impostos indirectos, aumentase. Aumentase tamén a transferencia correntes a recibir por outras administracións, dun 21,4 con respecto ao ano 2020, chegando a cantidade de 1.734.000, que fai un total, un orzamento de 2 millóns, algo máis de 2.700.000. En tema de gastos, xa o comentou o alcalde, de dotación do Consello ao Consorcio Social, ao Consorcio de Servicios Sociais de Igualdade e Benestar. O Consello ten que pagar, todos os consellos teñen que pagar unha parte a este consorcio, pero nos órganos de decisións do propio consorcio, a Xunta ten maioría absoluta. Non é xusto, o lóxico é que os orzamentos da Xunta contemplaran a cantidade total do propio consorcio e que os concellos, como neste caso o Concello de Dodro, non teña que pagar pola escola infantil unha cantidade de 46.000 euros, cando hai nenos e nenas que nin sequera son de Dodro. Ou, no caso do centro de día, neste ano, 16.600, que fa un total de máis de 62.000 euros. Un concello pequeno como o noso, a pesar de que temos o servicio aquí, entendemos que se tiña que facer cargo a Xunta da financiación do propio consorcio e non os concellos. Que, como dixo, despois nos órganos de decisión, a Xunta ten maioría absoluta e pode falla ao seu antollo. Pago da débeda, 63.000 euros para saldar a débeda co Banco Sabadell. Tamén se comentou aquí. Pasamos a débeda cero con entidades privadas. Por segundo ano, este goberno non pide ningún crédito e págase débeda municipal, xerado polo anterior goberno. Débeda coas diputacións, tamén se comentou aquí. Hai unha débeda coas diputacións que ascende a 435.000 euros de préstamos solicitados polo anterior goberno do exalcalde Valentín Alfonsín, 2015, 2016, 2017 e 2018. Durante eses 4 anos solicitaron préstamos anualmente por máis de 100.000 euros. E acaba de reconocer aquí que se el fora alcalde seguiría solicitando créditos para que os paguemos os demais. Está ben. Boa xestión económica a do señor Alfonsín. Eles piden créditos e nós pagámolos. E os veciños de Dodro páganos. Contémplase unha inversións en obras, etc., que está no anexo de inversións a realizar no SESIS 21, como a obra de drenaxe en Manselle, o saneamento de Imó Moro Novo, mellora do camiño de acceso á Chisca, mellora de acceso a Sar e outros. Tamén se contempla a inversión a nivel de patrimonio, de posta en valor dos elementos patrimoniais, de sinalización, inversión a nivel deportivo, en material deportivo para programas deportivos que queremos sacar no mes de outubro, cando empece o novo curso deportivo. Inversións tamén a nivel educativo, en sustitución de elementos de xogo do CRA e outros. En definitiva, sabemos onde queremos ir, sabemos
a nivel económico que temos que facer, sabemos que a xestión económica dun Consello ten que ser xestionar ca máxima ser o máximo rigurosos tanto nos euros que entran como nos euros que salen. En definitiva, bueno, temos unha mellor xestión económica, non se diminúen servicios, si é certo que aqueles actividades colectivas reducíronse por tema do COVID, pero non se reducen servicios e hai unha mellor xestión económica. A unidade veciñal vai votar a favor, claro. Gracias, señor Tarrío. Señor Mariño, portavoz do BNG, por favor. Bueno, 2.733.476,88 euros non é para ninguén o esperado e máxime no mes de agosto. Pero sí, este equipo de goberno saca adiante un orzamento que non é en absoluto pandémico, porque hai que recordar que estamos en pandemia. Hai xente que está esquecendo que seguimos en pandemia pese a que temos un buceiro na boca. Seguimos coas mesmas directrices de dotar todas as áreas de goberno de entidade cunha consignación orzamentaria, pero de verdade. Podía ser máis se, por exemplo, a Xunta investira máis na competencia delegada de axuda a persoas dependentes, 9,7 euros por hora, na que o PP, ante a petición deste goberno ou deste equipo de goberno no pasado mes de febreiro, hai que recordar que se abstivo de solicitar á Xunta. Non é certo a interpretación que fai o portavoz do Partido Popular de que eles facían unha especie de aportación á achega de cartos en obras para que non la descontaran o consorcio. Sí, é certo, sí, eso é certo. Pero o que non sabe vostede é que eso acabouse. É que agora mesmo temos 62.000 euros aproximadamente que lle pagar, porque ese conto acabouse. Para nós é un compromiso deste noso goberno para que na Xunta nos oian, que o que queremos é que lle oian a Dodro, porque para nós a nosa idea, como se dixo, isto é orzamentos, a nosa idea é manter aberto o centro de día e a escola infantil. Eu, evidentemente, eu non son un fenómeno, porque non cobro 40 e pico de mil euros. Eu non son un fenómeno, pero estou aquí todos os días, ou prácticamente todos os días, en contacto cos servizos municipais. Eu non son un fenómeno, pero non vou de vacacións. Eu non son un fenómeno, pero os veciños pódense dirixir a min para calquer tipo de problema ou a calquer tipo de área do noso goberno. Pero sigo dicindo que grazas por ese cualificativo, que non me parece mal, pero non, sabe, eu non son un fenómeno. Imos a aprobar desde o BNG este orzamento. Podría ser mellor, pero intentaremos melloralo sempre. Grazas. Moitas gracias. Eu vou facer un uso da palabra, un turno meu, e voulle dar outro turno máis a todos os portavoces, por se hai algo máis que aclarar de última hora. Mire, señor Alfonsín, sobre os 400, así un pouco así por encima, sobre os 400... Primeiro, pedirlle, por favor, que modere a súa forma de expresarse, porque dá a impresión de que o que máis grita ten máis razón, e a min é unha cousa que non me gusta, ni creo que lle gusta a ninguén. Con un lenguaxe máis calmado, estaríamos todos moito máis cómodos e chegaría todo o noso mensaxe moito mellor á veciñanza. Recordarlle que isto está sendo transmitido en directo por YouTube e hai algún veciño que ao mellor pode verse sorprendido que nos gritemos así nun pleno de orzamentos, en un pleno como este, que debía ser unha cousa de outra maneira. Segundo, dito isto, sobre os 426.000 euros que pideu vostede á Diputación, e que me acusa a min de si falo ou deixo de falar co presidente da Diputación, a pesar ou, sí, polo que di vostede, a pesares de vostede ser do meu partido, pois dicirlle dúas cousas. Mire, o que fala eu co presidente da Diputación é a problema meu e máis del. Segundo, non adiviño o futuro. Entón, por lo tanto, saber ou decir que eses cartos se van pagar ou non se van pagar, pois mire, se non se pagan, mellor para todos. Pero xa dixen que a política deste goberno é non, como ben recalcaron os outros portavoces, é non endedar máis o Concello de Dodro. Porque para nós é fácil pedir un crédito, non pagalo, pensar que non vamos a pagalo, e seguir engordando a bola de neve. Decirlle isto. Segundo, fala vostede dun plan de axuste polo cual nós cancelamos un crédito. A mí parece importante pagar o que se debe, pero a nivel alcalde e a nivel persoa. Pagar o que se debe é unha das obligacións que deberíamos ter todos, pagar o que se debe. Entón, cando cheguei aquí, entre todos, puxámonos eso como meta.
Vale, e se vostede leera na páxina onde dice gastos, capítulo 9, dice a cantidad necesaria para a amortización anticipada do total restante do préstamo concentrado. Non tiñamos por que pagar toda a totalidade. Eso non nos lo di o plan de axuste que vostede di. E cando vostede falou do plan de axuste, acordoume o famoso fondo de contingencia, que hai un ano estábamos discutindo aquí que tiñamos que ter un fondo de contingencia e non había, como ben decía, o presuposto do ano pasado. Quero dicir, revise vostede o que di, revise vostede as súas fontes, revise vostede os seus números, porque parece que o papel o aguanta todo, e chegar aquí e gritar, parece que lle dá a vostede razón, non? Entón, primeiro, non leo o futuro, veño aquí a facer un orzamento o máis sensato posible, eu e máis os meus compañeiros de grupo de goberno. Estámoslo levando a cabo, penso que con moita dignidade, dadas as circunstancias que nos están tocando vivir. O ano 2020 foi un ano especialmente duro para todos, supoño que para vostede tamén, e nesas condicións sacamos adiante unha xestión bastante digna. Está claro que, como ben dixo o señor Darrío, non é normal traer no mes de agosto un presuposto. Pero, bueno, as cousas son como son, faremos un esforzo por invertir, por gastar todos os cartos nestes meses, vai ser un prodixio de eficacia e de eficiencia, vai quedar a vostede claro, e penso que por ahora teño un pouco máis que decir. Voulle dar a vostedes unha segunda quenda de palabra, por favor. Portavoz do Partido Popular, señor Alfonso, se ten algo máis que añadir. Sí, claro que sí. Non mira nin o futuro, non adiña nin o futuro, nin é capaz de mirar o pasado. Mire, lle recordo os números no ano 2011. Aquí nos atopamos con 700.000 euros de déficit, porque esa préstamo que agora terminan de pagar, nós xo pagamos antes, é que nós xo tuvemos antes, e quen soportou a maior cantidad de anos do plan de axuste foi o goberno do Partido Popular, grazas a un goberno bipartito, apoiado polo BNG e polo Partido Socialista. E aí se xerou todo o déficit. E se non vai a vostede aos orixes do endeudamento deste Concello. O do préstamo de Diputación é que o piden todos os concellos. Todos os concellos. Pero é que mesmo o señor voceiro do Partido Socialista o reconoce. É que non sabemos se o teremos que pagar ou non. Coño, xa estás dicindo. É que xa estás dicindo. Se fora tan claro que non tiñas que ter esa dúbida. É que tens que ir alá a falar a preguntar. Pero xa estás dicindo ti, xa estás reconocendo, é que temos a dúbida se o teremos que pagar ou non. Home, claro que non. Pero mire, os ingresos, vamos aos ingresos. Presupostan vostedes no ano 2020. Ingresos por impostos municipais. 371, se quedan en 365.000 e agora presupuestan para o ano 2021 377. Coño, o sea, recaudan cada vez menos e vostedes presupuestan cada vez máis. Do capítulo 3 de ingresos, o que son recorridas, servicios culturales, licencias urbanísticas, todo isto, presupuestan vostedes no ano 2020 409.000 euros. Presupuestan vostedes e recaudan 165.000. Joder, casi 300.000 euros de diferencia. Care, menuda previsión. Non, xa sabemos que non mira o futuro. Non, nin o futuro, nin o de mañá, siquera. Que futuro, nin o de mañá. É que teñen vostedes un erro de 240.000 euros nos ingresos. E van, este ano, presupuestan 431.000. Aí, señor. Aí está. É dicir, recaudan 165, vostedes presupuestan 435.000. Hombre, joder, pero entón de quen se están rindo vostedes? De quen se están rindo vostedes? Están falando vostedes, pero miren as cifras que nós tiñamos, con moitos menos ingresos, moitísimo menos ingresos dos que teñen vostedes agora. Joder, pero é que nós executábamos o 90% da obra. O 90%. E vostedes venen aquí en agosto. Fala vostede do consorcio. Claro que había que compensar ese débeda. Ese débeda non se acabou. O que pasa é que hai que buscar inversións. O que hai que buscar os recursos para que che salan esas obras financiadas prácticamente gratis e che permitan financiar. Por que non estuvemos pagando o noso consorcio durante todos estes anos, señor Mariño? Por que non estivemos pagando? Pero miren vostedes, vostede que fixo, vostede que obras conseguiu. Nós renovamos a ampliación, ampliamos a guardería dúas veces, señor. Oiga, pero cando esperan vostedes arranxar o centro de día? O tellado, aquel que fixeran un fenómeno da arquitectura. Veu vostede as vigas así pandeadas ou non as veu aínda? Aínda non foi ali, non se molestou? Ou foi vostede mirar as ventanas como están de empenadas? Ou non as foi ver aínda? Aínda non sabe que entra auga por ali? Non sabe que se moven as tablas do chan? Que espera vostede? Señor Alfonsín, baixe o tono, que lle vai dar Por favor.
Por favor. A débeda ben heredada de vostedes todos, os que estaban no goberno, no partido. O BNG, os do BNG que despois se foron, e o Partido Socialista. Siguen vostedes presupuestando mal, mentindo, pero é que aparte non fan nada por cumplir. Non fan nada por cumplir. Nos poden explicar vostedes en que fase está o pleito da reclamación das señoras Cerqueiras? Nos pode explicar? Van recuperar vostedes os 185.000 euros? O van a recuperar ou non? Porque están no presupuestando. Van vostedes vender parcelas? Cando? Cando as van a sacar a subasta? Que parcelas van a sacar a subasta? Porque para iso están presupuestando vostedes isto. Que é o que van a facer? Como van vostedes a invertir 400 e pico mil euros en 3 meses? Que solamente que a publicación dos plegos é que prácticamente non lle dan nin para empezar a fazer a masa. Se van a poñer a fazer vostedes as obras o día noite ua. Pero que nos venen aquí a explicar? Que nos ven a explicar? Mire, nunca ganei eu 42.000 euros. Mire, pasei 5 anos e medio e nunca. Sabe por qué? Entre outras cosas porque o salario non se podía superar en 40.000. É que, joder, é que estuvo usted de 4 anos aquí que manda carallo, 42.000 euros, se o límite era 40.000, hombre, por favor. E nunca se superou, eran 36.000. Que viña vostede aos plenos e non se enteraba. Que dicía vostede que eu lle chamo vago. Non, chámolle que non fai as cousas que ten que facer. Xa non lle chamo vago. É que vamos a ver, usted estaban aquí e non se enteraban da misa media. Modere o seu tono, por favor. Da misa media, pero iso están nos plenos. As retribucións estaban limitada a 40.000. Como pode dicir vostede que ganaba 42? Si nunca ganei eu 40.000. Por favor, hai que ter pouca vergonza. No, se equivocou en 6.000, No, é que se equivocaba sempre cada vez que viña aquí, que usted viña a cobrar o pleno, nada máis, por favor, é que non se enteraba ni da media. Señor Alfonsín, por se favor. arrematou o seu tempo. Gracias pola súa intervención tan ilustrativa. Portavoz do Partido Socialista de Galicia, señor Oguín. Sí, as circunstancias foron as que foron. Durante este ano 2021, a COVID, a carencia da secretaria interventora titular e tiñamos unha secretaria interventora accidentada da que usted non sei que mal lle fixo porque cada vez a noma, non sei, en forma despectiva, non tal nada. Todo fixo mal, pero usted, como oposición, debía de facer unha labor de oposición, propoñer algo, pero o seu é, non é obstrucción, o seu é destrucción. O que quere é que veña todo abaixo. Todo o que non fixo usted, todo está mal feito. Usted tome nota, a Casa do Regadío, usted fixoa, bueno, todas, xa non digo de outras cousas do outro lado. Eu creo que a súa forma de actuar cada vez vai peor a usted, Usted o que está facendo é en contra dos veciños, total. Do que me di dos préstamos, eu teño interés que un préstamo hai que devolvelo, porque senón non sería préstamo. Ou a usted danlle préstamos gratis, usted vai dar, non, eso é para ti, regaloche eses cartos, eso non existe. E como usted ben reconoce, pideunos usted, pideu eses préstamos para pagar o outro, pero pideunos usted. Entonces, é así, usted non diga nada. Decir que usted, eses préstamos que eran para pagar a deuda do bipartito, cabelle recordar que a maioría foi para pagar obras súas no primeiro, desde xuño do 2011 a decembro do 2011, que se gastou unha cantidad de cartos en obras que pode velo, mira, revisa as actas, é sabio, sabe todo, revisa as actas de todo. E non lle diga que o outro. Do bipartito usted iba deixando pasar. E ainda o temos agora, claro, temos agora porque usted, o goberno que veu, non fixo nin caso. E mire, as palabras súas, mire o futuro e non o de atrás. Mire para o futuro. O futuro, usted non está no futuro. Usted é para atrás, carácter retroactivo, para atrás. Teríamos máis ingresos se contáramos dos seus amigos da Xunta. Pero, como dixen antes na outra intervención, a Xunta de Odro parece que non existe Odro para a Xunta, gracias á Deputación. A Deputación, polo menos, ainda ten o que... E, mira, falando con eso da Deputación, incluso a Deputación lle dou uns cartos moi parecidos ao que nos dan agora, porque ten uns barenos establecidos, e non a dedo como fai a Xunta. Entón, a Xunta aquí, en subvencións, as competitivas e non competitivas, é dicir, as non competitivas, porque lle corresponden sin remedio, tenlle que tocar ao Concello de Odro, esas non hai problema, claro que as dan, faltaría máis que non as deran tamén. E das outras, se cheiramos algunha subvención, pero aparte que poñer o Concello,
é elevada, non como a outros subconcellos. Este, cando era, hombre, aí está, subvención nominativa ao Concello de Dodro, porque este señor é amigo da concelleira, que nombrei antes, que moi ben, que non nos recibe, que todo eso, e, claro, aí está, así se fan. E, con respecto a ese famoso plan en obras para compensar os gastos de consorcio e todo eso, para o tema do centro de día, que cabe decir, do centro de día, foi unha obra de outra entidade, que non foi obra do Concello, e, por suposto, non súa usted o único que teña que velo a pasar. E, bueno, sabrá máis, usted xa sei que sabe da abogacía, sabe da arquitectura, sabe de todo, non? Hai uns elementos estruturais como, bueno, a madeira e todo eso, e estamos en Galicia, chove, Malcornea, senón, as vigas, sabe como estaba aquela reitoral, non? Que estaba a caer, literalmente caída. Entonces, o paso do tempo, a chuvia que entra ten defectos como todo aquilo. E, bueno, ese famoso plan para invertir en obras acabouse, pero gracias ao seu amigo presidente do PP, o señor Feijóo. Ese foi o que se acabou. Eso da compensación. E, bueno, eu non teño máis, volverlle a decir que, mire, faga propostas, intente colaborar, se quere, por o ben de Dodro, intente colaborar, bueno, e, bueno, tamén están os seus emolumentos, están tamén nas atas, e non son 36, pero, bueno, Mirio, eso debe que non son 36. E, bueno, aos 36 había que engadir o dos outros, non só, é parte das compensación por vir a órganos colexiados e todo eso. Gracias, alcalde. Señor Abuín, gracias. Turno para o señor Tarrío. Un par de cousas. O portavoz do Partido Popular, Valentín Alfonsín, antes alcalde, leva 10 anos con que a débeda era do bipartito, sin presentar un solo documento que o acredite. A débeda ca Diputación está nos orzamentos, na documentación que está aquí dos orzamentos. A débeda ca Diputación foi do ano 2015, 2016, 2017 e 2018. Está acreditado que o goberno do Partido Popular de Valentín Alfonsín solicitou créditos por valor de 400 e pico de mil euros. Pero a suposta débeda que fala Valentín Alfonsín da época do bipartito nunca acreditou, nunca presentou ningún solo papel que acredite que esa débeda viñera do bipartito, pero sigue ca mantra 10 anos despois. O tema dos impostos indirectos, ou dos impostos que hai unha previsión de aumento. Se hai unha previsión ou se hai un aumento de nova construción e que se aprecia, como non vas a contemplar un aumento dese tipo de impostos? É lógico. Se ti ves que se construen máis, prevés que haxa un aumento por parte dese tipo de impostos. O pleito con Cerqueiras. O sea, o Partido Popular dalle unha licencia ilegal a unhas persoas que querían facer unhas casas. Valentín Alfonsín, sendo alcalde co goberno do Partido Popular, modifica o pexón para legalizar esas casas. E ora vostede dinos que non reclamemos o que nos pertenece. A ver, en que quedamos? Nós teremos, se o Partido Popular modifica o pexón para solucionar o tema, para legalizar esas edificacións, o Consello terá que recuperar o que é seu. Lógico, non? Ou deixámoslo alá. O do salario da alcaldía, fala de 36.000 euros. Eu non cobraba 40 e pico, que cobraba 36.000. Nunca un alcalde cobrou tanto. Nunca unha persona con dedicación exclusiva cobrou tanto como a vostede. E ainda fala... Mira, no ano 2019 había orçamentado para salarios de políticos do Partido Popular 90.000 euros. Nós baixámoslo a 51.000. Vale? De 90.000 pasamos a 51.000. Unha rebaixa dun 45%. Fala do centro de día. Non sei como está o centro de día, non é da miña competencia, non teño ali familiares, pero podemos falar da Casa do Rejadío. Na Casa do Rejadío sí que chove, sí que desmantelaron, pero non invertiron ningún solo euro en 8 anos para poñela a andar e para ter un local social ou sociocultural adecuado ás dimensións de Dodro. Pero vostede sigue insistindo en que solicitemos créditos que non vamos a pagar. Repito, se o Partido Popular gobernara Dodro neste momento, seguiría solicitando créditos que teríamos que pagar os que veñamos despois ou os que veñan despois, que esperemos que non sexamos nós. Nada máis.
Gracias, señor Tarrío. Por favor, señor Mariño. Sí, moi brevemente. Eu sigo insistindo en que non son un fenómeno. Vamos a ver, un pouco de tranquilidade porque gobernamos nós, non se preocupe, porque agora mesmo tocanos a nos a gobernar e facémolo o mellor que podemos. Como lle dicía antes, estamos aquí para que toda a veciñanza contacte con nós e nós atendémolos e intentamos sempre mellorar calquera das áreas. Non falo solamente da que está encomendado o BNG en servicios sociais. Pero mira, xa para rematar, porque xa se falou de moitas cousas en concreto, claro, o único problema que lle ten o Partido Popular ao bipartito ou o tripartito, en cuatripartito, é que non concibe que haxa un goberno que se leven ben dous colores ou tres colores. Iso, o que está dicindo o Partido Popular é que iso non é posible, iso é antinatura. Bueno, pois sigan pensando iso. Sigan así. E despois, por último, si estamos buscando financiación. Si estamos tocando as portas para buscar financiación en moitos sitios, de moitas maneiras. Tamén é certo que ao mellor non nos abren a porta, pero tranquilo, tranquilo que desde logo nós non imos vender a ira de Eiró. Moitas grazas. Moitas gracias. Bueno, eu xa, despois das intervencións dos portavoces, penso que este debate dos orzamentos está prácticamente finiquitado, pero recalcar dúas cousas. Coincido, evidentemente, como non pode ser de outra maneira, co señor Tarrío, en que estamos revertíndonos ao 2011, eu pensei que eso estaba superado. De feito, aquí ninguén na explicación e na defensa destes presupuestos do 2021 se meteu a falar dos orzamentos do ano 2018, nin do 2017, nin de nada. É curioso que sigamos insistindo no tema da herencia recibida cando nós non o utilizamos. Terceiro, é curioso que durante 8 anos que gobernou vostede, por moito que denoste ao goberno bipartito, vostedes non comprou ningún camión, non comprou un dumper, non comprou unha furgoneta, non comprou ningún solo elemento de maquinaria, valeulle ben valido para 8 anos de goberno, sin gastar un patacón en ninguna máquina o que habían gastado os outros. Quero decir que falar agora, sin ter en conta, por exemplo, a conta xeral, déase conta que os orzamentos é unha previsión de gastos e unha estimación dos ingresos. Línea 1 e línea 2 do documento chamado Memoria Explicativa do Proxecto de Orzamento Municipal Anualidade 2021. Evidentemente, como vostede moi ben dixo, se non somos capaces de gastar todo, pois igual non sobran cartos dos ingresos. Non se preocupe vostede por eso. Dentro de un tempo vai vir vostede aquí, ou eso espero, que non se aburra, que veña por aquí, que veña a debatir a conta xeral do ano 2021. A conta xeral verá vostede o grado de cumplimento destes orzamentos, que pode ser maior ou menor, pero recórdolle que os últimos que presentamos aquí, a última conta xeral, era bastante aceptable. Entonces, simplemente emplazo a que se calme, a que se relaje, a que, iba a decir outra palabra, disfrute, pero non podo pedir tanto, a que simplemente vote en conciencia e nos deixe traballar. Isto é un orzamento que a verdade é que, xa digo, bastante facemos cas mimbres que nos tocan e que nos deixaron e que esperamos levar a cabo e que, xa digo, vostede verá na conta xeral do ano 2021. Vamos a votar, se vos parece, o orzamento que xa está bastante debatido. Votos a favor do orzamento presentado para o ano 2021? Votos en contra? Abstencións? O orzamento foi aprobado por 6 votos a favor e 3 en contra, non? E agora pasamos ao apartado C de mocións. Hai dúas mocións presentadas polo Partido Popular, unha moción do PP sobre a débeda do PIE do Estado e que propoño ao portavoz do grupo do portavoz que a presentou que a lea, se considera. É un feito que o Goberno de España abandonou as entidades locais na súa loita contra a pandemia. Desde que comezou a crise polo COVID-19, nin Sánchez nin Montero atenderon as peticións dos 8.183 concellos, deputacións, cabildos e consellos insulares que desde marzo de 2020, e adiantándose en moitos casos ao Goberno de España, puxeron en marcha medidas para evitar a propagación do virus, atender aos seus veciños máis vulnerables e sentar as bases da recuperación económica e social despois da pandemia. Sánchez e Montero incumprían o seu compromiso de crear un fondo COVID de 3.000 millóns de euros para apoiar a administración local na súa loita contra a pandemia.
O único que fixeron foi crear un fondo para paliar o déficit dos servicios públicos locais que, ademais de ser totalmente insuficiente, ao representar só a cuarta parte dos 1.725 millóns que todas as entidades locais españolas reclamaban ao Goberno de España, aínda non se fixo. Ademais, o Goberno de Sánchez e Montero reduciu a participación da Administración local na xestión dos fondos de recuperación europeos a un mísero 1%, 1.483 millóns de euros, dos 140.000 millóns que recibirá España. Unha porcentaxe que queda moi lonxe do 14,6% que representa o gasto público local sobre o gasto público español. Intentou apropiarse dos aforros das entidades locais e segue sen devolver os máis de 700 millóns que lle debe ás entidades locais en concepto de entregas a conta da recadación do IBE do ano 2017. Por si isto non fose suficiente, o terse actualizado en 2020 as entregas a conta que reciben as entidades locais pola participación nos tributos do Estado conforme ao crecemento da economía e non ao crecemento real, as entidades locais contraen de xeito automático e sin ningunha responsabilidade pola súa parte unha débeda de 3.000 millóns de euros co Goberno de España, derivada dunha liquidación negativa na participación nos tributos do Estado do ano 2020. Aínda que a ministra de Facenda e o presidente do Goberno eran conscientes de que esta liquidación negativa podíase producir, ao longo de 2020 promoveron como unha gran medida de apoio ás entidades locais que as entregas a conta manteríanse referenciadas a unha cifra de crecemento irreal e desproporcionada. E cando quedan 6 meses para comenzar o ano 2020, o Goberno de España non propuxo ningunha medida para evitar que esa liquidación negativa poña en risco a sostenibilidade financiera e a viabilidade de miles de entidades locais que poderían ter que deixar de atender as necesidades dos veciños. Polo exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular presenta a seguinte proposta de acordo. Primeiro, instar ao Goberno de España a condonar a débeda xerada pola liquidación negativa do PIE de 2020 para paliar as graves consecuencias que terá sobre os concellos no ano 2022. Segundo, se esta medida non se puxera en marcha, exixir ao Goberno da Nación que aprace 2 anos a devolución de dita débeda e posibilite o fraccionamento do pago da mesma en 120 mensualidades ampliables outros 120 meses no caso de que existan problemas de liquidez, como se fixo no 2012 cas liquidacións negativas dos anos 2008 e 2009. Terceiro, dar traslado deste acordo ao Presidente do Goberno, Ministro de Facenda e Ministro de Política Territorial. Moitas gracias. Vou dar un turno aos outros portavoces para que expliquen o voto e que van a facer coa moción. Señor Abudín, por favor. Sí, hola. Bueno, no primeiro análisis desta moción, vexo que é unha falla de respeto, é un carácter despectivo hacia o presidente do Goberno e a ministra de Hacienda. Eso de chamarle Sánchez, Montero, Pepito, Paquito e todo eso, me parece é unha desconsideración hacia que nos representa o no Goberno de España e a ministra de Hacienda. Iso en primeiro lugar. Despois, decir que é un feito que o Goberno de España abandonou as entidades locais na súa loita contra a pandemia, non se equivocaría. Diría, a Xunta de Galicia abandonou as entidades locais na loita contra a pandemia. Eu considero que sí. Despois, outra cousa que vexo, que ainda incluso agora lendo na parte de atrás da moción, dice cando quedan 6 meses para comenzar no ano 2020. Usted pensa que está no 2019, non? Está no 2019, alá no mes de maio, pensa que vai estar para comenzar o ano 2020. Bueno, agora, despois desto, o que engastou os cartos e ora reclama, gastou en vez de colaborar cas entidades locales, foi o Partido Popular, que os gastos de campaña nesa famosa elección en tempos de COVID, 1 millón de euros, bueno, non nada pasa eso. Bueno, vou explicar un pouquinho como vai o tema con respecto ás comunidades autónomas sobre o que usted pideu aquí. Aquí non fala do plan económico de Montoro, non, ese é o que ten ligados ás comunidades locais. Vamos a ver, as comunidades autónomas recibirán no ano 2022 a máis grande cifra da historia, 112.213 millóns de euros en entregas a conta. O Goberno aprobará no Consello de Ministros un reparto extraordinario de 13.486 millóns de euros, co criterio de población axustada para a súa entrega en setembro o 70% e en novembro o 30%. O Ministerio de Hacienda, da que usted di a señora Montero,
transferirá adicionalmente 3.900 millóns de euros en 2022 para cubrir as liquidacións negativas derivadas do reparto urxente de fondos contra a pandemia que logo tiveron unha corrección. Prodúcese ese saldo negativo debido a que as comunidades autónomas recibiron fondos como se non estuveran na situación da pandemia e posteriormente douse o axuste, pero tiveron o adianto. Os presupostos xerais do Estado de 2022 incorporarán 3.100 millóns de euros para compensar o adeudado do IBE do 2017 do goberno do PP. Os concellos recibirán en 2022 as maiores entregas a conta da historia, un crecimento dun 22%. Son máis de 22.000 millóns de euros no conxunto do Estado. O Ministerio da Hacienda traballa para a dotación adicional extraordinaria de recursos para compensar a liquidación negativa de 2020, que se plasmaría no segundo semestre de 2022, como indican antes, uns 732 millóns. Tamén no 2022 habilitarase un crédito presupuestario para dar cobertura á compensación do IVA, que modificou o goberno do PP en 2017, uns 466 millóns. En Galicia, concretamente, os municipios gallegos, as diputacións, a FEN e a FEGAN queixense das transferencias da Xunta que non lle chegaron. Vale. Reclaman a Feijóo que lles transfira a parte dos fondos. O goberno, co reparto directo dos concellos, que quere repartir directamente aos concellos, agarda a solucionar esta problemática. Mira, os recursos recibidos pola Xunta de Galicia en 2021 ascenderon a 1.944,57 millóns de euros, dos que corresponden 234,47 para axudas directas a empresas e autónomos, 441 do Fondo da Reactivación da Unión Europea, 828 dos presupuestos xerais do Estado, do 21, 368,8 de conferencias sectoriais e 72,3 de subvencións e convenios con fondos europeos. En 2020, habían recibido 1.460,49 millóns, é dicir, unha diferencia de 500 millóns de euros. Vaya rematando, señor. Teño rematado. Señor... Bueno, igual se votarás despois. Vale, decir o meu Señor sentido. Tarrío vai facer uso da palabra. Moi ben, pois señor Tarrío. Ben, a exposición de motivos está así un pouco, non sei, por onde xa se dixo aquí. Eu entendo que é un erro, porque cando quedan 6 meses para o comezo do ano 2020, bueno, entendo que é un erro, non lle vamos dar máis importancia, ainda que se lera desa maneira. Pero despois fala de que o Goberno do Estado se intentou apropiar dos fondos das entidades locales. Fala de devolver máis de 700 millóns que se lle debe ás entidades locales en concepto de entregas a conta do recadado do IVA do ano 2017. Centrémonos nunha cousa, non mezclemos as cousas, porque ao final non se sabe de que se quere falar. Non sei se sabe xa se a liquidación do ano 2020 vai ser negativa, porque, claro, aquí fálase de estar o Goberno de España a condonar a débeda xerada pola liquidación negativa do PIB 2020. Isto coñécese xa? Porque se sabe que é negativa, entendo que se coñece, non o sei. Este dato descoñezo. Nós entendemos que non se debe de condonar a esa débeda. É dicir, se hai unha liquidación que fai o Goberno do Estado e hai un desaxuste, o que ten que facerse despois, cando chegue isto, é dotar, de alguma maneira, artellar un fondo que compense ese desaxuste que non foi provocado polos gobernos municipales, neste caso non de todos, senón polo Goberno do Estado, que o compense cun fondo. E despois, hai unha, non sei se é unha contradición, entre o segundo punto e o primeiro, porque primeiro pide condonar a débeda e despois di se esta medida non se puxera en marcha, exixirse ao Goberno da Nación que aprace 2 anos a devolución de dita débeda como se fixo no ano 2012 cas liquidacións negativas. O sea, no ano 2012, gobernando o Partido Popular, non se condonou esa liquidación negativa e agora preténdese condonar. Hai que predicar e non reclamar solo cando se está na oposición. Eu xa digo, a unidade veciñal pensa que é mellor dotar un fondo cando chegue ese momento se a liquidación é negativa que é o que se pide aquí, que instar ao Goberno a condonar esa débeda. Vamos votar en contra. Gracias, señor Tarrío. Señor Mariño. Sí, imos ver.
A nós parecenos a exposición unha especie de refrito de varias cousas, un pouco embarullado, non? Nós o que estamos observando é que parece que se está tratando de pedir esmolas a Madrid, cando desde o BNG que se está sempre, desde os concellos e desde Galiza, é pedir realmente aquilo que realmente merece en Galiza. Simplemente, que eu como non son un fenómeno, vou dicir uns datos para que vexa, se nos retrotraemos a unhas datas que máis de 1.000 millóns de euros deixou de executar o Goberno do Estado durante o período do PP de Mariano Rajoy cando foi presidente do Goberno. Pero incluso, ao mellor, eso o poderíamos se cadra pasar. Pero, desde logo, personalmente, o portavoz do BNG de Dodro, que non pasa nunca é que é necesaria a derrogación da normativa sobre a estabilidade financiera. Eso aquí non se contempla. Aquí o que se está vendo en este refrito é unha serie de declaración de intencións que desembocan, insisto, nunhas esmolas para salpimentar. Eu creo que había que empezar xustamente por eso, pola derrogación da normativa sobre a estabilidade financeira e, por suposto, a reforma constitucional do 2011 que o sustenta. Por lo tanto, nós non podemos aprobar esta moción do Partido Popular. Moitas gracias, señor Mariño. Vamos a non teño máis que decir, entonces vamos a pasar a votación da moción do Partido Popular. Votos a favor do texto da moción e do acordo proposto? Non pode pasar a votación, señor Castro. Non podo pasar a votación? Perdón, ten vostede un turno de palabra, disculpe. No, por eso yo decía antes que se Disculpe, lera o regulamento. ve que fácil se recoñece un error. No. Disculpe, e faga vostede uso do turno de palabra, non se preocupe. O que é difícil é, despois de casi 2 anos, que non se sepa o reglamento. O que é difícil é recoñecer un error. Que é difícil. O que é difícil é recoñecer un error. Elevar un pleno é a cousa máis fácil que hai. Por favor, continúe. Si quere, vamos, senón que pasamos. Mire, é un feito recoñecido que a Xunta de Galicia tivo que recurrir á Xusticia para que o Goberno Central lle volver os 400 millóns de IVA que se lle pretendía quedar con eles. É un feito recoñecido que a liquidación a caída do Produto Interior Bruto de España caeu no ano 2020. Vamos, iso é un feito recoñecido, é un feito incontestable. Se cai o Produto Interior Bruto, caen os ingresos, e caen os ingresos, caen a distribución dos recursos. Iso é un feito, o sea, non hai que ser tampouco moi adiviño. Se me compara vostede a situación que tivo que afrontar o goberno de Mariano Rajoy cando chegou ao goberno despois do déficit que deixou o señor Zapatero, bueno, é que claro, vostede di, é que aquilo non lle condonou a débeda, pero vostede recorda o déficit que tiñamos no país naquele momento. Estamos falando, o señor Zapatero dicía o 6%, e resultou que era o 9%. Estamos falando de 90.000 millóns de euros. Entonces, mire, cando queira falar ou cando fale de cousas, pois hai que contextualizar a situación e o momento ao que vostede se está referindo, porque senón, se escolle así os datos e os solta, pois claro, así non se comprende a situación xeral. En todo caso, mire, nós, durante 8 anos, xa sufrimos a política do señor Zapatero. Decía vostede que onde habían os datos, onde constaban os datos a débeda do bipartito, pero mire, non ten máis que ler a liquidación do ano 2010, señor Tarrío. Para iso son as liquidacións, Para iso son as liquidacións. E se quere, lle recordo cando aprobaban vostedes os orzamentos con uns ingresos do lixo no mes de setembro, cando nin siquiera tiña aprobada a ordenanza para cobrar ese lixo. Entende? O sea, fale vostede que non hai documentos que recexen a débeda do goberno do bipartito, pero léase a liquidación do ano 2010. O déficit que houbo. Por favor. Mire, é máis que suficiente, é máis que... Vale, bueno. Mire, é unha cousa clara, nós xa sufrimos, aínda queda pendiente da época de Zapatero as liquidacións. Está vostede sobrepasando o límite e non... Vamos a ver. Chame llega, non lle chama atención. Xa vou chamar agora, se me está. Pero, escoite, non vou facelo cando mo diga vostede, Recórdelle que son o presidente do Pleno, non é vostede, Bueno, eu lle recordo o regulamento. Gracias polo asesoramento. Eu simplemente lle recordo o regulamento porque non o sabe. Non preciso asesor. Eu lle recordo o regulamento. Mire,
facendo uso do turno da palabra último, antes de pasar a votación, a ver, 300.000 millóns de euros, 300.000 millóns de euros de que lle vai devolver o goberno de IVA a Xunta, cuidado, 400. 1.000 millóns, bueno, pois verbo pongo. 400. Dixo vostede, igual, xo verá despois grabado vostede, por favor. 400, eu dixen no, Digo polo tema dos erros, home, que tamén se equivoca vostede, e últimamente bastante, demasiado diría eu. Vamos a pasar á votación do texto da moción. Votos a favor da moción do partido presentada polo Grupo Popular. Votos en contra da moción. Abstencións. Ninguna. A moción foi rexeitada por 3 votos a favor e 6 votos en contra. A segunda moción do Partido Popular, chamada en apoio do Xacobeo 21-22. Pode ler o texto da moción. O Camiño de Santiago non só foi a ruta de peregrinación máis importante da Europa medieval, senón tamén unha importante vía comercial e desenvolvemento cultural, artístico, social e económico do que se beneficiaron todas as localidades pola que discorrían a súa ruta. A súa importancia ao longo da historia está recoñecida en distincións como Itinerario Cultural Europeo, Consello de Europa de 1987, Patrimonio da Humanidade ou Premio Príncipe de Asturias da Concordia. Desde a súa orixe, milleiros de persoas de calquera clase e condición peregrinaron a Compostela. Ao longo destes séculos pasou por momentos de esplendor e de decadencia, pero desde a promoción e recuperación que se fixo desde o Plan Xacobeo 1993, impulsado polo goberno de Manuel Fraga, está vivindo unha das súas etapas de esplendor. Boa prova delo son máis de 301.000 peregrinos no ano 2017, os 327.000 de 2018 ou os case 350.000 de 2019. Todos estes peregrinos e os millóns de turistas que cada ano se acercan a Galicia sempre atoparon en nós a un pobo acolledor, respetuoso e agradecido cos seus visitantes. As diversas rutas do Camiño de Santiago teñen un impacto directo nos sectores do aloxamento, da alimentación e da restauración, pero tamén producen un elevado impacto indirecto positivo noutros sectores económicos. Así mesmo, favorecen o equilibrio territorial e son o mellor mecanismo de promoción internacional da marca Galicia. Por todo isto, non se comprende que a organización xuvenil do BNG, Galiza Nova, presentase o pasado 1 de xullo unha campaña co lema Rachemos co Xacobeo, baseada nunhas presuntas consecuencias negativas que o Xacobeo estarían a producir na xuventude e, según eles, por converter a Galicia nun sector terciario xigante e cun emprego altamente precario. Ao día seguinte, aínda que retiraron a imaxe e o lema desa campaña, reafirmáronse nas denuncias desta campaña. A turismofobia é un fenómeno que entre todos temos que desterrar. Ademais, Galicia conta cun modelo turístico seguro, respetuoso, de calidade que aporta tranquilidade a quen nos visita. Así mesmo, o Camiño de Santiago, como fenómeno de trascendencia internacional, debería unirnos a todos. Porén, un feito tan sinxelo, pero así mesmo tan necesario e agradecido polos peregrinos como é a sinalización do camiño, é aproveitado polo alcalde de Vigo para confrontar coa Xunta de Galicia. Négase a outorgar a autorización municipal á sinalización homologada do camiño. Tiveron que ser os propios locais de hostelería de Vigo os que se prestasen a colaborar cos peregrinos que atravesan a cidade e que precisan de orientación, así como da confianza e tranquilidade que lle dá seguir o itinerario correcto. Tras máis dun ano de pandemia, moitos sectores económicos do noso concello confían na reactivación que o turismo pode propiciar, en especial no impacto da dobre celebración de Xacobeo 21-22, que trascende a propia cidade de Santiago de Compostela e a dos concellos polos que discorren todas as rutas do camiño. Nesta tarefa, polo exposto, o Grupo Municipal Popular no Concello de Odro presenta a seguinte proposta de acordos. Primeiro, o Concello de Odro insta a Xunta de Galicia que desenvolva unha programación extensa e descentralizada, aproveitando a gran oportunidade que representa este Xacobeo bianual, promovendo actividades ao longo de todo o territorio da nosa comunidade, dinamizando o tecido cultural e turístico local e xerando riqueza e emprego nos concellos de Galicia. Segundo, o Concello de Odro manifesta o seu apoio á celebración dos anos Xacobeos 21-22 en canto vehículos de proxección exterior de Galicia e recoñece os valores de hospitalidade, convivencia, afán de superación e solidariedade do Camiño de Santiago. O Concello de Odro rexeita calquer tipo de campaña contraria ao fenómeno xacobeo ou de desconsideración aos peregrinos. Moitas gracias, señor Alfonsín. Un turno para os portavoces do Partido Socialista de Galicia. Señora Uín, por favor. Bueno, examinando aquí a moción que presenta o Partido Popular,
vemos unha cousa, aquí consta nun párrafo onde nomea ao alcalde de Vigo, un representante do partido do noso partido, do PSOE, en Vigo, o alcalde, o máis importante de Galicia, o máis grande, e todo eso. Entonces, nós estaríamos dispostos a apoiar esta moción sempre cando o PP retire este parágrafo que consideramos ofensivo, xa dado que a Xunta ou o que sea debe solicitar a autorización pertinente para instalar os sinais. E asemade tamén na proposta de acordo o terceiro punto, que o Concello de Dodo rexeita calquer tipo de campaña contraria ao fenómeno xacobeo ou desconsideración, xa que hai outro parágrafo que o compañeiro vai a decir que tamén o consideramos ofensivo. Entonces, si está disposto a eso, o Grupo Municipal Socialista estaría disposto a apoiar esta moción. Se non, xa veremos outra cosa. Moitas gracias. Señor Xoán Xosé Vicente. Sí, vamos a ver. Cando lín a proposta de exposición de motivo, bueno, non empecé pola exposición de motivos, teño que dicir a verdade, empecé polo final, pola proposta de acordos. E cando lín o punto 1, que o Concello de Dodro instaba a Xunta que desenvolva unha programación extensa e descentralizada, aproveitando a oportunidade que representa este xacobeo, bianualidade, promovendo actividades ao longo... Bueno, vale, está ben. O Concello de Dodro, en o punto 2 tamén, o Concello de Dodro manifesta o seu apoio á celebración dos anos xacobeos en canto a vehículos de proxección exterior de Galicia, recoñece o valor de hospitalidade. O que pensei foi xa nos fusilaron unha proposta da unidade veciñal no futuro, porque iba para nós un vale cando chegamos ao terceiro punto, que o Concello de Dodro rexeita calquera tipo de campaña, ou sea, xa é un acordo a futuro, ou sea, que si pode haber algún día un tipo de campaña. Pero despois, claro, damos a volta á exposición de motivos, bueno, claro, aparte de que efectivamente vou a probo delo de os miles e miles de peregrinos que viñeron en 2017, os miles e miles de 2018, e miles e millóns que poden vir dentro de 2030, claro, que conforme di vostede, que apoian ao sector terciario, que son os que se aproveitan desto, bueno, vale, de acordo, estamos de acordo con eso, pero despois, claro, empezamos a ler o corpo, que aquí xa non se comprende unha presunta campaña de Galiza Nova que parece ser que xa está retirada, pois, bueno, que tampouco non sabemos por que, se xa está retirada, non sabemos xa, porque hai que aprobar isto, xa non sei por qué. E despois tamén o de Abel Caballero, tampouco non llevemos nesta proposta estes dous párrafos, non llevemos ningún sentido á exposición de motivos. Para Dodro, por que sería unha futura proposta do goberno de Dodro, por exemplo? Por que? Porque Dodro, por exemplo, temos pedido unha subvención para o Camiño de Santiago, pedimos unha subvención por unha cantidade de diñeiro e veunos aprobada pola metade, ou algo menos da metade, do que tiñamos nos pedido para unha subvención para arranxo no Camiño de Santiago. Veunos, eso pola mitad, e veunos denegada a subvención de Cultura no Camiño, tamén nos veu denegada a Dodro, esa subvención de Cultura no Camiño. Por eso que xa lle digo que esta proposta posiblemente no futuro a fagamos aquí como proposta de goberno, pero desde logo estes dous párrafos e o último punto do acordo, desde logo non estamos de acordo con el. Aprobarémola se o Partido Popular retira eses dous párrafos e máis o último punto, o terceiro punto, o Concello de Dodro rexeita calquera tipo de campaña. Estaríamos a favor o terceiro punto da proposta de acordo. O párrafo do alcalde de Vigo e o párrafo da presunta campaña de Galiza Nova. Se retiran eses dous párrafos e máis o terceiro punto... Sabe ben, a mí non... Señor Mariño, por favor. Sí, a ver, desde o BNG o que estamos é, por suposto,
a favor de que exista un Xacobeo, que haxa un turismo en xeral, que se xeren, desde logo, oportunidades. Iso ten que quedar clarísimo. Está a favor, por suposto, como dicían tamén de algún xeito os compañeiros que me precederon, de que se invista máis en Galicia tamén por parte do Estado. Eu creo que é deturpar a realidade insinuar que o BNG está contra o Xacobeo. Outra cousa que esteamos en contra das políticas que se están a levar desde o Partido Popular no goberno da Xunta. Iso é distinto. Eu creo que non se pode agochar un detrás do botafumeiro. Logo, despois, vemos que o Xacobeo, mas hai cifras aí en riba da mesa, hai unha bolsa sen fondo, da Xunta de Galiza. Nos creemos que hai que traballar tamén noutros ámbitos, non só o Xacobeo. Está deixando, polo tanto, en segundo plano as carencias de planificación de investimentos. Cítolle somente a este pleno dous titulares de xornais. La Voz de Galicia, do 18 de 1 de 2021, la Xunta destina 1,4 millones a crear un seguro para turistas e peregrinos. É un pouco, cando menos, chocante, non? Ou este outro de Nós, do 19 de xullo do 2019, no que se fala que a Xunta gastará como mínimo 247 millóns de euros no Xacobeo 2021. E o que non é Xacobeo, iso é o que nós pensamos de que non coincidimos efectivamente na idea do Partido Popular do plan de turismo para Galiza, que non pode ser só o Xacobeo. E acabando, non teríamos, polo tanto, ningún problema se o Partido Popular retira o parágrafo que empeza por todo isto ata desta campaña, o de así mesmo ata o itinerario correcto, e o terceiro punto, estaríamos desde o Bloque Nacionalista Galego en condicións de aprobar así, polo tanto, a moción que presenta o Partido Popular. Moitas gracias, señor Mariño. O segundo turno para o señor Alfonsín. Decía que non temos ningún problema en retirar eses dous textos e máis o terceiro punto da proposta. O principal son os dous primeiros puntos. En todo caso, entendo que toda a corporación está en contra de calquer tipo de fenómeno que sea ou que se poda calificar de desconsideración aos peregrinos. É simplemente un apunte, señor Vicente. Mire, o ano pasado creo que perdeu vostede unha subvención da Xunta de Galicia por non xustificala a tempo. Hai que mirarse as cousas antes de queixarse do que dan ou que deixan de dar. Cando lle dan e non é capaz de xustificado en tempo, pois mire, hai que ir aprendendo. Pasamos á votación do texto, entendemos o texto. Sí, retiramos os dous parágrafos e máis o terceiro punto. Sí, pois nada, gracias ao señor Alfonsín por a aceptación das propostas da oposición e, bueno, pasamos á votación da moción do Partido Popular. Votos a favor do texto definitivo da moción do Partido Popular? 9 votos, non? Sí, queda aprobada por unanimidade dos presentes. E agora pasamos a rogos e preguntas, ao apartado D do pleno. Non hai ningún rogo. Bueno, si queren presentar algún rogo aos portavoces, portavoz do Partido Popular. Sí, quixera presentar 4 rogos. O primeiro rogo é que lle rogaría que lle explicasen aos concelleiros a secretaria, se pode ser, que cando se cobra a dedicación, cando non ten dedicación exclusiva non pode cobrar por outro concepto. O segundo rogo é que en ningún caso se revisa a grabación, porque en ningún caso eu dixen que se debía de acudir a seguir solicitando préstamos. O terceiro rogo pediríes que non tomasen a política
do bipartito de comprar maquinaria e deixar despois un pufo de 500.000 euros. Así compra maquinaria calquera. O cuarto rogo, pois pediría tanto a que foi secretaria accidental como a secretaria ahora titular que informen os concellos da oposición, porque tamén formamos parte da corporación, que temos solicitado en tempo e forma o informe xurídico e que isto sí é unha cuestión que está en trámite. Informar a posteriori de cando se ten que tomar ou que se ten que proceder á votación, pois xa enturbia un pouco que é o debate político e a nosa labor. Moitas gracias. Tomamos nota dos robos. Preguntas. Ahora, según o Reglamento de Organización Municipal, van as preguntas escritas, nas cuales, recordo yo, o voceiro do PP presentou 3, pero como non cumplen os 3 días de anticipación da data de convocatoria, propóñolle, se as quere presentar orales, serían contestadas neste pleno, ou se as quere deixar como escritas, quedan para o pleno seguinte. Son 3 días ou son... 3 días antes da data de convocatoria. Moi ben. 3 días antes da data de convocatoria. Nos dá igual. Mire, sí, hai unha pendiente antes tamén do pleno anterior, se non se preocupe. Esa despois. Non cheguei a eso. Leoas. As preguntas. Si quedan para... No, quero lelas. Disculpe. Si quedan para facer orales, van agora despois da que tiñamos pendiente. Como quere facer, danos igual. Bueno, vamos a facer as cousas ben, danos igual. Que a min gusta demais. Entonces, a pregunta que vostede fixo no último pleno dice, nas resolucións, figura un contrato para unha subvención, un contrato de reforma ou de arranxo do Centro de Artes Escénicas que fai estudio técnico. Este proxecto que fai estudio técnico, sabendo que estudio técnico, pois, que esta empresa non ten contrato de vigor, foi feito o contrato. Porque ten que haber un contrato, ten que haber unha petición para facer ese proxecto. Ese proxecto está feito con coñecemento da actual secretaria. Bueno, decirlle que a subvención, eso tamén pregunta vostede na primeira pregunta, a subvención para o arranxo do Centro de Artes Escénicas, tal como vostede pregunta, que haxa un proxecto de estudio técnico galego non implica que haxa ningún gasto. Entonces, a solución é que, efectivamente, o presuposto, o proxecto fixo estudio técnico galego, pero nada máis. Que é o que vostede que preguntaba, non? Non, pues repito, dígolle que o encargar proxectos non ten... Foi encargado ao estudio técnico galego. O encargar o proxecto aínda non ten o coste. Encargar o proxecto non ten un coste. Sí, claro. Entonces encargou de fixeron. Sí, igual que se fixo no ano 2018. Igual que se fixo no ano 2018 cando vostede era alcalde. Vostede encargou o proxecto, estudio técnico, fixo o proxecto e lle entregou. E iso vostede di que non implica coste. Eso despois xa falaremos do seguinte. Por iso digo, eso falamos do seguinte. Pregunta... Como as 3 preguntas entraron no mismo orden, no mismo documento, non hai orden ningún. Entonces, entendo que a primeira... Bueno, délle vostede orden, as que queira, como son orais, délle vostede orden o que queira, non me preocupa. Sí. Non ten éxito de entrada, entón... A ver, sí, como hai... Pero unha vez que a raíz desta outra pregunta que vostede contesta, como aproveitando o turno de preguntas orais... No, primeiro faga estas, por favor. Quere que faga estas? Claro. Bueno, quere que faga estas? Sí, claro, que vamos a respetar o orden. Non, se son preguntas orais. Nas actas das xuntas de goberno do ano 2021, pódese comprobar que se siguen aprobando facturas por parte do goberno municipal dos asesores urbanísticos, legais e técnicos, concretamente do arquitecto don Orlando Ledo, do abogado don Manuel Babío e da empresa Estudio Técnico a que lle siguen encargando proxectos. É evidente que ata a incorporación da señora García Chenlo, o Goberno Municipal contou co apoio da Secretaria Interventora Accidental, a pesar de estar todos os contratos vencidos. Conta o Goberno Municipal co respaldo da Secretaria dona García Chenlo para seguir aprobando, dona Sandra García Chenlo para seguir aprobando e pagando as facturas desas persoas e empresas, a pesar de estar os contratos vencidos. Mire,
aquí voulle contestar con bastante claridade. Primeiro, cando se aplica o calificativo dona, ten que ir o nome, dona Sandra García Chema. Si xa lín ahora, dona Sandra. Segundo, cando vostede fala de que teño evidente que ata a incorporación da señora García Chen, o Goberno Municipal contou co apoio da Secretaria Interventora Accidental, decirlle tamén que tamén contábamos, tal como vostede di, co apoio da anterior secretaria. Non sempre contamos co apoio de todas as secretarias, neste caso que son personas do xénero femenino, pero contaríamos co apoio dos secretarios ou unha cousa que non necesitamos apoio. Elas, neste caso, fan o seu traballo e nós facemos o noso. Entón, este tipo de calificacións que vostede verte aquí no segundo párrafo non me gusta nada. E terceiro, vou contestar a pregunta que sí, parece claro que a situación do arquitecto don Orlando Ledo é a mesma do señor Ricardo Castro cando chegamos aquí a este Concello. A situación do abogado don Manuel Babío é exactamente a mesma situación que a do señor Pepe Roibás, e a situación da empresa de estudio técnico é exactamente igual que había en xuño do 19 antes de chegarnos aquí. Entón, polo tanto, e a secretaria que había en xuño do 19 facía exactamente o mismo que a que fai agora máis ou menos. Entón, entendo que vai ser todo exactamente igual. Quere decir o que quere decir? Que está bastante claro. De 2 anos seguir sin contratar. Fai vostede a seguinte pregunta. Que despois de 2 anos sigue vostede sin contratar nin Fai ten vostede a intención. seguinte pregunta, se lle parece. Ben. Recentemente a Deputación comunicou que fora solicitado ao Concello de Odro a elaboración dun proxecto para a construción dunha senda na estrada de Deputación DP 3302. Que sistema de contratación vai seguir o Concello de Odro para a contratación do proxecto? Pois aquí a frase, unha frase moi fácil, o legalmente establecido. No libro de resolucións obsérvanse varias solicitudes de subvencións para as que se presentan varios proxectos, a saber, subvención solicitada á Axencia de Turismo de Galicia, proxecto de acondicionamento da marxa inferior ao paso inferior da autovía no Camiño Portugués, subvención á Consellería de Medio Ambiente, proxecto de acondicionamento do Rueiro a Barreiro e outros, subvención a Aguas de Galicia, proxecto de instalación sistema de monitorización e telecontrol para o Servicio de Saneamento do Concello de Odro, subvención ao Aveiro de Medidas Líder cofinanciadas co FEADER, resolución do 326 de 2021, proxecto de rehabilitación da Casa do Regadío para o Auditorio Municipal. Que empresa realizou estes proxectos e que procedimento de contratación se tramitou para contratar estes proxectos? Pois fácil, a primeira, sobre as preguntas que empresa realizou estes proxectos, contestarlle que a mesma empresa a cual vostede o 13 de junio do ano 2019 lle fixo pagos por modificación do pexón no suelo urbano industrial, por modificación do pexón do Concello de Odro en Costas e no Río de Imo, por consultoría e asistencia técnica en materia de obras públicas dun período determinado e por seguir consultoría e asistencia técnica en materia de obras en outro período determinado. A mesma empresa. Vostede debía saberlo porque así logo o día 13 de junio do ano 2019 estes pagos, 2 días antes de deixar de ser mercado. E por último... E agora a segunda parte da pregunta, que é en que procedimento de contratación se tramitou para contratar este proxecto. Non está moi clara a pregunta, pero vou a recalcar o mesmo. O mesmo procedimento que había en xuño do ano 2019 cando nós chegamos ao goberno. Exactamente o mesmo procedimento. Vale, despois de 2 anos, non? Moi ben. Alguna pregunta oral máis? Non, nada máis ou menos. Perfecto. Alguna pregunta por parte de algún outro portavoz? Pois entonces, se vos parece, levantas a sesión ás 10 menos 10.